Bon día, bon día. Bon día, xente. Bon día. Cámara, dame un momento que limpo as gafas. Dios, estou sudando que non está escrito, tío. Escóitasme ben? Aparentemente, vale. Estaba colgando a roupa, me cago en Dios con lo que fai aí abaixo. Non se para, eh. Non é posible. Ah, Deus, vale. Death Stranding. Un día máis. Vamos a continuar, acabar... Que? Acabar Capital, acabar o outro. E arrancar pa segunda zona, pa zona media. Pero bueno, con moita calma, que non temos apuro. Piri pi piri pi pi piri piri pi pi piri pi piri. Que rápido cargou. Joder, Sam, estás feito un cristo, tío. A ver. Estás feito un cristo con razón. Non se negará. Sete cinemáticas, tío, de verdad, é unha cousa. Acaba comigo. Usa o baño, anda. Acabo de darme conta da tontería que fixen, en plan bueno, facíalle falta. Porque non podes facer unha cosa sin facer a outra, basicamente. Tío, isto está petao xa. Por que hai dous calamares? De feito, cando me peguei eu con un calamar? Bueno, claro, é a ballena, pero é a ballena así a medias. Enténdese que non hai máis enemigos, máis bosses. Xa non me acordo. Sí, despois vas á ciudad e tal, e están as medusillas aquelas e todo aquelo, pero... Vale. Terminales. Leer cosas ou que? Vale. Datos e cosas, nada máis. Vale, toca ahora continuar. Así que pa fora e ir á llanura a ver que se pode coller. Por favor, para. Vale. Aquí hai cousas que debería facer, pero que non estou facendo. Entonces, parada oeste. Como está esto? 4,5 de 5, sí. Esta está a tope xa. E esta falta. Entonces tengo que levar estos 90 kilos de combustibles e estos 130 pa lá. Entrega de carga con un 8% ou menos de daño. Joder, que complicado, eh. Complicado de carallo. Bolsas, levo 4. E hai un en taquilla privada, lo. Que pon? Cantidad en posesión. Cantidad en taquilla, sí, claro. Estoy 5 máis 5. Facían falta dúas pa aí. Que podo quitalas e dalas directamente xa. Granadas hemáticas. Teño 3. Fan falta 5 pa levar 8. Vale. O camión. E esto todo po camión. E esto todo pa espalda. Que levo aquí cousas que están reventadas, tío. Que ya as teño que levar igualmente ao señor aquel pa que se faga o meu colega e me dea encargos, pero bueno. As granadas e as bolsas. Eu 68 kilos en bolsas e granadas hemáticas, entón non debería ter moito problema. Vale. Vehicular e pa diante. Pero sí que é certo que si fixera esto outra vez condiría máis facer primeiro a zona central, porque é a que che dá as melloras de armas. Aquí non che dan nada técnicamente. Gracias.. Parada oeste, que todo que sea parada teño que levalo, tío. Parada e capital teño que levarme todo. E fan de Ludens tamén. Pero urgente aparte, vale. Por que ten pegatinas o coche? Non ten que pasar a ITV, eh? Que eu recorde. En plan, non hai ITV en este planeta ahora mismo. Parada. Porque levo 130 kilos, tío, que se non podía ir na moto. Porque o coche non é que sea malo, pero bah, a veces é pa darlle de comer aparte. Alá quedaron un huevo de paquetes, anclajes, granadas, bolsas bah. Igual debería parar a recollelos. Non me collo máis <laughs> cousas xa. Bueno, mete todo no coche, lo. Espalda. Mierda, os fusís de asalto, tío. Tía que habelos dado alí. Non me acordaron. Vale. ¿Está todo? Ahora está todo. Na, total, vou ir e vou volver, así que non pasa nada. En plan, teñen que terles algún encargo pa Capital 100%. Eso está usado, aquelo queda parada tamén. E a parada estaba aí. Puxeron esto aquí, pero non hai máis. Non hai máis tirolinas postas, creo. En plan, entendo que o puxeron ca intención de poñer aquela lá arriba. Ah, no, hai unha lá feita, sí. Pero bueno, non podo igualmente. Levo demasiado peso. Que sí, o esperable. Poderei subir por aí para que non me toquen os huevos. Igual. En plan, subir polas pedras con calma. Bueno, aí enterraches un pouco, pero é moi pouco que enterraches. Vale. O problema de subir é que despois tes que baixar. E aquí baixar antóllase complicado. A ver. Bastante ben o fixen, a verdad. A verdad é que gestionouse bastante gestionado. Libramos da llanura esa donde hai AVs, que eso está moi ben. E xa está, xa parou de chover. Perfecto. E a carga ten que chegar impoluta prácticamente. Pi, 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 pi. O que lle costa cargar, eh. Hola. Teño cerámica pa ti. Autorizado. Armas detectadas. Las armas se bloquearán durante la visita. Carga verificada. Gracias. Pa ti. Todo pa ti, neno. Seamos amigos. Gracias. De nada. Tío. Nah, mira ese 0%, eh. Pum, colegas. No sé si te servirá, pero llévate esto con toda confianza. É unha estrella, non me sirve pa unha mierda, compañeiro. Ojalá houbera un final alternativo ou algo si tes isto feito. En plan, que ven a xente e che axuda ou algo. Rollo Genkidama, sabes? Buen viaje, Sam. Procura tener cuidado. Como sempre. Vémonos, non nos imos a volver ver, de feito. Dame o teu quiralio e vémonos. Esto teño que levalo. E resinas e metales. Va, é o mismo, pero pala. Básicamente. Non me fai falta nada, non gastei nada. Todo po camión. Teño que reciclar. Reciclar. Destruido. Full destruido, aparte, joder. Usada. Ah, bueno, non son tantas cousas realmente. Que teñas que ver a túa nai morta cada vez é unha cosa increíble. Teño algo na taquilla? Nope. Reclamar materiales. Reclamar, quedamos. Sí. Hai 4500. Ah, no, 4500 teño eu. Ou que? Hai 900, pois pa min. Non sei se con tanto quiralio é un problema realmente, pero bueno. Sabe, estaría chulo que fora en plan, si levas moito quiralio, hai máis posibilidades de ver EVs ou así. Porque, joder, o quiralio, técnicamente, non é algo bo de levar. Como sempre. Non nos sabemos ver, vale? Descansa. Joder, non volcan nunca, pero sempre están cerca. Non verás un destos volcar, pero sempre quedan ao pé. Vale, tengo que meterme por aí para arriba entonces. Pola dereita. De moi mala maneira, para que non me pillen os EVs. A ver por aí si podo colarme máis ou menos. Por donde estas pedras. Vale, frena, frena. Que van moi rápido. Levar moito apuro e ir rápido non nos vale de nada aquí. O que ti gires o joystick importa realmente pa como gira o coche. Pois tirarasme á zona dos EVs, ti. Non estarás tranquilo, eh. A ver. Vadea por aquí polo lado. Xa, xa, xa. Hai EVs, xa o sei, hai EVs en esta zona, sí. Son consciente. Déixame pegarme ben por aquí por este carreiro. Son materiales pa generador. Cando pedín eu un generador? En plan, ¿por qué me avisas de eso? Aí hai paquetes. Paquetes pa parada e paquetes pa Capital. Los de Capital interesan os da parada, interésanme menos, a verdad. Aí está, perfecto. Ah, vale, vale. Tomo nota, entonces. Ese era o de Capital, perfecto. Non me din conta realmente de que o camión quedou así como un pouco trambólico. Sube. Sube que baixamos. Ai, Deus. Total, aquí xa non hai EVs técnicamente. Perfecto. Baixar por aquí. Aí joden un pouco os paquetes. Quer dicir, é moitísimo mellor joder os paquetes por caída. Que por EVs. Eso era capital. Eso era capital, eso era capital, vale. Teño dous de capital aí. E esta é da parada que non me interesa tanto. Loco, gira. Gracias. A ver, con estos y tal debería darme xa, ¿no? Vale. E agora paquete de parada. Ai, alí adiante. Na, pois xa o fago a coche. Vehículo. Está o coche feito un cristo tamén, pero bueno. Ja. Di Sam. Ja. Girando, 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 girando. Paramos. Paquete pa Capital. Perfecto. Acordarse de deixar dos fusiles alí ou de cancelar a misión porque si non é así non entendo moi ben como funciona. Escalera, paquete pa Capital. Moi ben, enterrache moi ben aí. Frenamos. Enche, digo, é Capital, pero está na esquina. Non é Oriental, é Capital. Por que está aquí Capital? É donde estaba Nueva York, en plan. Sí, no? Nueva York ven deste lado. Na costa este. En marcha. E na costa oeste onde está California e todo eso. Ou igual me estou confundindo, porque non teño nin puta idea de geografía estadounidense. Non me vin as suficientes películas de Sandra Bullock, definitivamente. Pi, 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 pi. Tío, eso non está a 10 metros. Non me toco los huevos, eh. Por favor. Si estaba perfecto. Sube. Pi, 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 pi. No más paquetes. Pues tiramos entonces. Vou deixar o camión atrás. Ábreme, por favor. Tamén che digo, hai tres portas como se fuera a entrar tantísimo coche á vez, como se fuera a haber atasco, cando realmente debería ser unha aduana. En plan que te vigilaran e dixeran, vale, que levas, quen eres? En vez de haber tres, como se fora esto un vulgar peaje da AP9. Que iba a dicir eu? Non me acorda. Bueno, eso, que levo ya as cosas ao de Ludens. Moi de chill. Entregar suministros. Suministros. Esto pódelo quitar directamente de aquí pa aquí. O que pasa é que tes que pedir a misión alá. Xa, pero H me gusta si tampouco che dá nada, entonces non valen a pena. Tío, seremos amigos xa, porque mira que non che traigo mierda, eh. Un 1%, mírate que mierda, eh. Colegas. Hostia en Dios, tío. Eres un hijo de puta. Vou a donde o fans de Ludens a ver si me deixa algo, porque do resto non teño ningún outro encargo. Bueno, teño que facer este, pero é po centro de distribución. Sabes, o este tal, bueno, os da granja. Podo levar o da granja eólica e volver. O fan de Ludens quedará de camiño. 8% de daños ou menos. 90 kilos. 90 kilos podos levar á espalda prácticamente na moto. Verdad? O que non sei se a moto ten carga pa chegar alá. Almacén. Dos unidades de escudos electromagnéticos, alza capacidade de carga, consigue un campo de protección potente. Sempre que a batería dispoña de carga suficiente. Armas de fuego, impactos, neutralizan os ataques eléctricos. É que non me saca de nada. E estos son tres ruedas normales que teñen unha batería de mierda. E non me podo facer eu unha, tío. Que hai? Largo alcance. Tipo vehículo. Ah, no, tipo ya iba. Non teño tipo vehículo, creo, sí. 160 e 96, 200 e 100. Por que coño é tan cara? Fáeme unha. Que poñía? Xa tes catro, se queres un novo vehículo máis antigo donarás a outro portador. Como que xa teño catro? Bueno, no garaxe hai, pero non son meus. Sí, tira. En plan... Hai catro, sí, pero non son meus. Ah, porque a xente fai vehículos, por eso hai vehículos sempre. Vale, isto todo cólleme na espalda. Sí. Xa, pero teño que levar esta mierda toda tamén. Claro, podo cargalo na moto, claro. O no letal facíame falta tamén, as granadas nada, as hemáticas sí. Recolocar todo porque esto é... Vale, deixo esto en privada entonces, vale. Non podo cargar tanto na moto. Aí, no. Aí, vale. Vou moi cargado por ir en moto, pero bueno. Vou ir demasiado cargado para ir en moto, pero é o que hai. Encargo asignado. Parte non é que teña especial batería esta moto, pero bueno. Todo sea por non ir en coche. Que tengas buen viaje. Que tengas buen viaje. Joder, sí que ten pouca batería, tío. Entendo que irá máis rápido que as outras ou algo, porque si no... Que baixe Dios e me explique por que é máis cara esta moto. Vale, tengo que recargar en todos os sitios donde poida recargar. Recargao. Guai, ¿dónde mierda estaba a granja eólica? Ahora que penso. Aí. Pan de Ludens. Granja eólica, que hai máis cerca? 1000, 2000. Vamos ao fan de Ludens primeiro, logo. E si topo algún paquete pa el, pois recollo tamén. Van mellorar motos. Va. Produtos químicos, resinas. Joder, estoy me quedando sin batería, tío. Carga perdida. Mierda. Ah, vale. A carga está ao 50, va, non hai moito problema. Debería parar aquí, que seguro que hai mierdas pa este tipo. Fijo. Ah, sálche como 0 de 6 de paquetes y de cosas. Eso sí que non me dera conta, la verdad. En plan, que teñen paquetes... Teñen como un tope de encargos que podes facer perfectos. Que é como xa completalo 100%, 100%. Xa sei. Xa o sei, pero que lle fago, Sam? Aquí está a fábrica, e un pouco máis abaixo o de Ludens. Pero na fábrica había mulas. Voume quedar sin batería. Bastante lamentable, pero bueno. Parada, centro. Vas en punto morto, oye. No me rayes, eh. Vas perfectamente en punto morto. Que teño que chegar á granja eólica despois, pero bueno. Sabes? Como si... No, nada máis batería. Pois moi ben. Levo o paquete pa este señor aquí? No, vai na moto. Pa espalda. Vale. Vamos a meter cousas aquí pa este home. Baixa, Sam. O problema é que este tipo non se uniu ás UCAs aínda. Press correcto. Armas detectadas. Las armas se bloquearán durante la visita. Carga verificada. E non me das nada. 41. Mi home, que? Sí. Menudo alivio. Ya pensaba que no venías. Eres un puto Doritos, cómeme os collós, hombre. Tampoco me sorprende. Es normal en ti. Ay, de verdad. Ahora somos amigos. Voute unir ás UCAs. Es hora de que me suba al carro de la red quirúrgica, ¿no te parece? O putísimo Doritos, tío. UCA y eso. Tú puedes ayudarme, ¿no? Geoff, cómeme os collós, por favor, cho pido. Fáltame outro alí abaixo. Ai, meu home, por favor, eh. Gracias, Sam. Oye. Necesitaré un tiempo para revisar. Después te responderé por correo. Prometido. É un cabrón indo por encima. Esperaba que pudieras. Va a sonar raro, pero me da la sensación de que tú y yo estamos. Cala a boca. Cala a boca, por favor. Muy bien. Tes algo pa levar a la eólica? Sí que tes, 29 kilos. Vino espumoso. Va. Hai unhas maquetas de tiranosaurio. Nah, teño que volver por ti, así que xa cando volva. Vale. Entrega unha peza de carga con 3% ou menos de daño. Me cago en Dios. Claro, porque é frágil aparte. Pof. Ai, no, espera. Estou facendo un cíclope. Canta merda levo pa puta granja eólica, tío. Espero que xa me digan perfecto, non fai falta máis. Bueno, Cona. Hai un generador aí, pero non chego a el. Lamentable. Fin de restricción de armas. Obstáculo, que obstáculo? Generar. Ah, bueno, pero aínda que estea agotada pode ir costa abaixo. Vale. Por fin chegou un generador que non facía falta, pero bueno. Las armas se bloquearán durante la visita. Todo bien. Hola, Sam Porter Bridges. Hola. Fin de restricción de armas. No dejes de luchar. Centro de distribución. Nah, que vaya pa granxa é o que me importa. Metales, anclaje, fan de Ludens. É que teño que levar os paquetes esos, tío, pero non teño... Bueno, á volta lévos. Joder, tío. Gracias polas figuras. Pois moi ben, neno. Parada, centro, centro, parada. ¿Estará mirando algo? Sí. Uf, subir por alí, pero meterse moi pola esquina, tío, para que non me pillen as merdas outras. Piri, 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 pi, pi. Vaya temazo, coño. Por que non che deixan poñer música así? Oféndeme enormemente. Hai tirolina feita hasta alá que acaba de despawnear por algún motivo. Bueno, vese e desvese. Pero pa alá hai feitas. Pa alá hai feita unha e non sei se hai feitas máis. Porque cundíame, a verdad. Estou indo pa onde toca. Sí. Eso no, coño, Sam. Porfa. Vale. Venga, vete. Metales. Outro paquete para a granxa que non sei se poderei levalo. Pero bueno, por intentalo que non sea. Moi complicado. Vale, vamos a usar a merda esa logo a ver como coño funciona. Porque teño curiosidade. Aparte aquí sempre fai un frío da virgen, tío. Vale, entonces eu mando esto. Esto y esto. O viño no, porque é frágil, non o podo mandar. 22... Ah, bueno, pero daño interno cero. Todo esto colle. Vale. Entonces agora doulle. Como mierda funciona esto? Pero non me deixas velo desde outro ángulo. En plan, ver hacia onde mierda estou mandando esto. Enséñasmo así como moi máis ou menos, en plan, enséñasme que vai caer aí. Pero bueno, a ver. Más ou menos válido. Lanza, a ver que pasa. Ah, e cae directo. En canto lle das, cae directo, vale, vale. Desenfoco a cámara en san, que coño fago? Nada. Ah, vale, ves como cae, pero nada máis, vale, vale. A ver. Ten a súa utilidade. En plan, agora xa non levo paquetes que sean peligrosos. Ou que me vayan tocar os huevos por eles. E parece que caen bastante ben, en plan que caen e caen con seguridad. Non me toques los huevos, oh. A mítica, hai EVs, pero si me meto pola dereita non hai problema, non? O problema vai ser que teña que ir a recoller o paquete ese. Merda. Entregar o viño primeiro, é o máis importante. Me cago en Dios, tío, que estou aquí pegado xa. Non me toquen los huevos. Estou na putísima red quiral, que onda? Bueno, non pasou nada, estamos ben. Estamos ben, estamos ben. Vale. Veño a traerche viño do outro tonto. Viño. Espero que non este moi dañado. Esto no. Despois. Gracias por venir. Está ben ou no? Un 1%, eso entra. Perfecto. Uf. Si no, reza por min porque va a estar a cosa jodida. Encargo disponible. Accede al terminal de envíos para informarte. Vale, o problema é que eso está full en zona de Vs, asumo, ¿no? Joder. Si queres ligar comigo, avísame, eh. Non ten nada que arreglarme realmente, pero bueno. É que son 40 metros e van ser 40 metros de sufrir. Ah, no, no, libramos. Pois libramos polo carallo. Non sabía que esto se facía así. Bueno, algo jodido está, realmente. Vale, podo librar de quen sea que teña ao lado? Sí, sí que podo librar de quen sea que teña ao lado, vale. Da marcha atrás. Que ninguén che diga nada. E xa está. Perfecto. Loco, ¿ahora qué? Amigos. Entiendo que aquí seremos amigos de puta madre xa, ¿no? Tía Maseo. Me alegro de verte, Sam. Ah, que sí. Casi lloro al pensar en... Bueno, tampouco é tanto. 3.29, 3.92, perdón. ¡Vamos! Central y tal y no sé cuánto. Esto xa me interesa menos. Sí. Vale, entonces tes algo po de Ludens que me interesa. Estrella. Cantas vas poñer en unha línea, Sam? Rezar, vale. Gústame cando di muy bien, en plan, muy bien. Está todo ben. Centro, capital. Madera resistente a declive. Libros de arte, urgentes. Urgentes é un problema. 5 minutos 42 segundos. Puf. A ver, habrá que probar. Y 3% ou menos de daño, bueno. Vamos a probar a ver qué pasa. Encargo asignado. Parámetros de entrega actualizados. Límite fijado. Fin de restricción de área. Non me vale a pena ir na moto. Quedémoslo logo. Deixo cousas, espera. Dame todo o que teñas. Que son bolsas e mierdas, que eso non pesa nada. Que den polo cu á moto, tío, porque me cago en Dios, eh. Frena. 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 Ay, Dios. Ai, que me quedei sin... Non me din conta, coño. Sam, sube 7 veces por aí, a mí non me torres. Non me deixa, estou en límite de mapa, creo. Tengo que meterme por aquí. Vale, estamos fora. Metales. Metales. Fornot, granja eólica, nada de eso me interesa. Joder, tío. A verdad que non vin a escalera o todo rápido que debería, pero bueno. Xa, Lu, xa. Xa, non te estreses, home. Está tranquilo, meu neno. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Pan de Ludens, estoy que levalo. Vale, más paquetes. Baixa. Vaya, por los pelos. Granja eólica non me interesa. Usa a tirolina para chegar alí antes. E aquela non me interesa realmente. Eso é do fan de Ludens. No, granja eólica. Granja eólica. Capital, fan de Ludens. Bueno, vou ir hasta lá, que teño demasiado tempo, demasiado pouco tempo. Granja, aleaciones. Resinas. Sam, céntrate. Aerosol, combustible. Parada. Centro, granja. Como sonan os rayos, tío. Granja, anclaje, resinas. Hostia, en Dios, tío. Estarme jodendo, eh. Ah, que por este lado tamén hai. Comemos colloso. 5 minutos. Vamos, vamos, ben. Vamos de puta madre, entonces. E tiña que chegar a dónde? 5:46 eran. Pero o tipo está alí arriba, ni de puta coña chego en 5 minutos. Xa che digo eu que ni de puta coña chego en 5 minutos. Contenedor de carga estropeado, pero que vou andando, que non fixen nada, cabrón. Bueno. Vai a facer esa misión teu pai, porco. Geoff Keighley. Como os collós, Geoff Keighley? ¡Loco, colle eso! <laughs> Por favor. É que tes que pararte de lado pa que che deixe coller as cousas. Eu quedo parvo. Eu quedo parvo. Analizando ID de Verificando ID. Urgente, é tan urgente. 6 minutos, 5 minutos. Bueno, tes que poñer tirolinas e facer con tirolinas, basicamente. Me alegro. Que me das, hijo puta? Darme algo, aínda que sea. Unha C. Mira, varlle coller, comer os collós a quen eu che dixa, eh. Marrón coyote. E non me dar nada máis. Ti eres un mierdas. Me alegro mucho. Soy Dá todo mal rollo este tipo. Como na vida real, basicamente. Vale, que me das encargos? A Capital. E tiñas un encargo de ti pa ti, verdad? De ti pa ti. Que son aí cerca. Malo será que non poida completar choro nun momentiño. Vale. O neno está un pouco jodido. Pero non pasa nada. Encargo asignado. Teño que ir alí. Restricción de área. ¿Dónde? Ah, más adiante. Claro, que realmente non levo nada que se poida romper tampouco. Despois de volta igual sí, pero ahora mismo. Ah, que é cosa de mulas. Pois eu non levo nada. Levo un fusil de asalto, creo, pero igual non era buena idea poñerse a meter fusilazos. Bueno, era no letal. Nah, pasando. Confiemos en que entrar rápido me servirá. Catro, cinco. Perfecto. Maquetas de dinosaurios. Ti nada, ti nada e ti nada. De que, bueno, vou deixar os paquetes no chan. Solo por dar polo cu. Vale. A correr. No. Beber. Full sin energía, tío. Joder. Ah, bueno, borra, pero non borra pa min, creo. Ou borra cando banea xa. Hola, caballero. Solo vive él porque non hai dios que o aguanta este tipo. Qué maravilla. Dinosaurios. Dinosaurios pa ti. ¿Qué tal lo llevas, Sam? Mal. Tío, si no fuera por gente... No hubiera... Y pensar que... Levo bastante mal. Facémonos colegas ou que? Ben. Joder, podo facer este encargo outra vez? Por favor. Siempre Es una lástima que solo tú. Por que mierda me estou facendo colega de Geoff Keighley? Nadie quere. Por not. Centro, parada, capital. E é frágil esto. Pof. 56 kilos. Por vai ir todo pa espalda, pero non vai ir con ansia pa espalda, definitivamente. Vale, entonces para ir de aquí pa lá, teño que ir por donde? Por arriba, me é mellor. Porque por aí hai mulas. Pero por arriba non sei se haberá outras cousas. Frena, Sam. Frena, que levar moita ansia. Puxeron escaleras aquí como se foras a usalas ou algo. En plan, subes, pero despois como coño baixas? Porque vese moi bonito e tal, pero creo que estou subindo por onde non debería. Teño esa sensación, eh? Frágil, poñía. A verdad que está a cosa jodida. Vale. Que sí, Lu, que sí, que sí, que está mal, que sí, veña. Descansa, descansa, descansa. Descansa un anaco. É que está a mierda dos mulas aí abaixo, que non me interesa nada. Ah, que me está... Joder. Pero si ni siquiera me detectaron, tío. Que me quedo sin energía. Vale, sensación constante de facer o camiño por onde non toca, pero bueno. Bébete unha agüita. Joder, esto non se pode atravesar por arriba de verdad. Sería bastante más sencillo, eh. Levo demasiada mierda encima, tío. Non é práctico solo polo que pesa. Polo que pesa, polo que te tumba. E total, non as estou usando, estás gastando pa nada. Son de nivel 1, así que tampouco valen pa unha mierda. Geoff Keighley non me deu nada, tío. Nivel 4. El dixo, sí, bueno, moi ben, moitas gracias. Dependendo de que gatillo queiras gastar, basicamente. Vale, pero aquí non haberá EVs agora, ou que? Non me estarás jodendo desta maneira. Pois sí que me estás jodendo, sí. Pois moi ben. O contenedor de carga estaba mal, pero a carga de dentro está ben. Pero que puta volta din pa chegar alí, pero non é máis tonto porque non quere. Di unha volta pero histórica, eh. Ben cargado. Podes nivelarte ca cámara prácticamente sempre se queres. Prácticamente. Joder. Sí, que o terreno estaba mollado, como quedou claro, sabe? Non saltache porque non che saleu da punta do nabo. Moi ben. Aparte ten como un timing moi preciso. Tes que darlle a A ao momento de. E a veces di, pois no, está bufereada esa acción, non toca ahora. E ti dis, pois bueno, que che digo que non? Recarga. Ah, aínda me recarga un naco gordo. Non me queda claro se o do contenedor tamén che arregla o de dentro ou non che arregla o de dentro. Solo che arregla o de fora. Non o entendo. Tengo que ver canto collo na bolsa de útiles e meter solo o xusto necesario, porque isto é terrible. Vale. Entregar carga. Non sei como estará, pero é o que che queda, olle. Está ben? Ben significa que non fixen un traballo de puta madre. 19%. De sobra. Somos colegas, que é o importante. Capital tal, vale, ahora dime que tes un paquetillo po de Ludens e xa vou de cara pa lá. E xa remato esta zona. Que sí, que tes unha estrella. É unha estrella, sí, quedoume claro. No, a gracia está en que non nos vemos pronto. Nuevo encargo disponible. Accede al Vale, tes algún paquete po fan de Ludens ou que? 100% esto é po fan de Ludens, vale. E cundiríame tamén facelo outro, isto é 3% de daño ou menos. Vale, malo será. Completada, S. Vale. Vale, levo 15 bolsas de sangre encima. E seguro que algunha está usada xa. Non hai rueda de larga distancia, verdad? Vale, a ver. Sácamo. E vemos por qué. Vale, como coño vai isto? Porque adherido ao traje levo granadas. En soporte de ferramentas levo esto, porque esto podo metelo. Ah, podo colgalo no soporte das ferramentas tamén. Pero solo podo colgar unhas. Verdad? Correcto. En bolsa de útiles levo 4 de sangre. Que o xogo entende que deberían ser suficientes. Despois levar aí e adherido ao traxe, porque isto non se pode adherir ao traxe entonces esto e adherido ao traxe outra granada. Entonces levas 4 hemáticas e os fusiles de asalto. E o resto queda na taquilla. E ahora que carga colocada, que me levo encima? Nada, ¿no? Creo. Ah, no, levo esto á espalda, vale. E no camión non hai nada, ¿no? Vale. Moi ben. Si, o camión vai valeiro. E levarlle esto ao de Ludens. Por vamos a levar esto ao de Ludens. Vale, venga. Do legendario artista SK, SK. Non sei quen é SK. Ojalá fora Hideo Kojima. Pero non, porque Hideo Kojima sale en este xogo, entón claro, non pode ser el. Vale, si teño cousas po fan de Ludens, teño que... Eu dixen que iba a facer a misión esa de Sam, porque é un encargo de historia, técnicamente. Igual me desbloquean máis cousas adiante, ou me sube o nivel das granadas ou algún rollo. O neno debería descansar, pero bueno, xa descansará. Xa descansará cando estea morto. Encargo de Sam. E teño que facer outro encargo tamén antes de abandonar esta zona. Granadas hemáticas. Non sei pa que mierda me fan ir alí. Entendo que é porque hai EVs alí. Na, tú está todo ben, déixame en paz. Vale. Encargo asignado. Vale. Vamos pa lá. Ai, Dios. Chof. Que tengas buen viaje. Como sempre. Vale, fan de Ludens. Fan de Ludens está alí. Eu teño que ir alá primeiro, está certo. Certo, certo. Pois vamos alá. Non sei que coño teño que facer alá, pero asumo que é eso, que probar as granadas. Lu tá ben. Lu, a ver, ten estado mellor. Non se negará, pero non tá mal tampouco. Vai, despois pillar esa, a ver a donde me leva. Porque se está a rede feita. Como derrapa cando chove, tío. Vale, estou na zona dos EVs. Entonces, agora que me queda? Topar un e usalo. Derrota a un EV e confirma a produción de cristales quirales. Onde hai un EV? Buah, alá na quinta collona, tío. No me... Enséñame. Onde hai un EV? Por que non mos enseñas, tío? Vai como ao cubo o sistema este, eh. Aí hai un. Espabilao. Estamos? Fasme recoller os cristales ou que? Ou xa me fas ir pa lá? No, xa me fas ir pa lá, creo. Un kilogramo de cristales. Podo recollelo desde aquí? Sí, perfecto. Vale. Volvemos a subir ao camión e de volta pa lá. Recicle no centro de distribución oeste, vale. Pois vamos pa lá logo, que aparte esos teñen fijo, fijo unha choia po fan de Ludens, no? Fijísimo. Vale, este pa lá, que xa me aforra bastante camiño. E desde aí terei que ver. Se hai algún paquete po fan de Ludens de camiño, pois tamén me viña ben, a verdad. Pero bueno, con esto que levo, tampouco están gastados ni nada. Creo. Tirolina. Arriba. Sí. Mítico meme de os homes dicindo hell yeah, eh. Hell yeah, non sei cuánto. Hai máis pa lá, máis pa lá. Fixeron máis aínda. Se houbera outra feita xa me daba a vida, tamén che digo. Pero no. De aquí a pata. A verdad que é buena zona esta. É bonita, tal. Digo, esta esquina específica, non a zona completa. A zona completa é insufrible. A zona de granxa eólica como para que encerran o que diseñou. Está ben diseñada realmente, pero bueno. Que hai tumbas aquí. Que coño é esto? Cojones é este sitio? Entón na Directors meteron ao puto Geoff Keighley solo aquí adiante antes de que che expliquen todo o rollo dos preparacionistas e todo eso, solo porque o tipo quería estar no xogo. Porque ten un ego do tamaño do sol. E dixo, mira, facemos a exclusividade esa, pero ten que ir no contrato que eu vou salir no teu próximo xogo. E cuidado que non salga no Overdose tamén. Coño, tropezaches, Sam. Non er moi listo, hostia. Foi culpa miña. Da igual. No, non estou deixando de luchar, definitivamente. Teño visto luchar e eu non estou deixando de luchar. Que buen generador, coño. Nin que o fixera eu. Vale, neno, ti. Más tonto que su puta madre. Esto vale, che, esto que che traigo, que non sei se está moi jodido ou non, a verdad. Me alegro. Sí, ni te imaginas cuánto. Creo que eso é que está ben, creo. 9% non está ben. Putada. Ah, menos dun 20. Ah. Cerca, pero no. Vou ter que facer un viaxiño máis. Siempre. ¿Eh? Tú tranquilo, ¿eh? Muy bien. Nuevo Entonces, parada, centro, port. Buah, que estos son 80 kilos, tío. Que mira que hai ao lado, pero... A veña. Que onda? Xa queda feito. Todo pa espalda. A tomar polo cu. Encargo asignado. Porque teño a sensación de que os que fas con S xa non che os enseña máis. En plan, xa non che dá máis pé a facelos. Collo esta motillo. Facelo o camiño recto hasta alá. Para, Sam. Para. Colle esta moto, anda. Despois poderei facer o primeiro tramo de carretera da siguiente zona, supoño, que non debería ser moi complicado. Había Vs aquí. Bolsa de sangre, metales, centro, granja, fan e... Eso interesábame, tío. ¡Hostia! Sal do coche. Sal do coche, Sam. Joder, tío, de verdad, eh. De verdad. Acaban con un, eh. Cállense. Se me meto pola brea vanme sacudir outra vez. Ai, non me interesa. Cállense. Vale, marcho. Marcho, que teño que marchar. Quer dicir, co acelerador de nivel 3 son eu máis rápido que eles. Que eu sepa. Tiña que haber librado a zona realmente, pero bueno, despois volvo, collo o XL ese, listo. E con eso, máis algún paquetillo que hai aquí, xa me debería dar. Casi estás. Non levamos unha mierda de paquetes, pero casi estás. Xa é un encargo pa fan de Ludens que hai que coller. Bueno, e teño que entregar o de os quiralios e tal. Quiralios. Xa o sustituyo ahora. 36 de 84. Bueno, entrego actual, tío, listo. Feito un cristo. Da igual, a min váleme. Tengo que reciclar aí un quiral de esos, ¿no? Muy bien. Nuevo Uno. Que fixen mal? Non sei, que fixen mal para que me días unha C, pero bueno. Dame igual, é misión de historia, que che den polo cu. Vale, aquí teño encargo de ir alá arriba tamén. De ir a recoller esto. Interior da fábrica en ruínas. E recuperación de documentos confidenciales da choa das mulas. Que estos dous debería facelo realmente. Pero bueno. Tes algún encargo pa fan de Ludens? No. Pois dame estos dous. E xa vemos. Terror defensiva. E co camión tampouco vou ir a ningunha parte, entonces. Vamos. Encargo asignado. Debes descansar. Debo descansar, pero non vou descansar. Vale, como mierda me meto pa aí pa dereita, tío? Porque coller o paquetillo ese pa fan de Ludens e levarllo, creo que xa me daría como pa... Ah, mira. Volven a sonar temitas. Ese, 90 po fan de Ludens, tío. Unas bolsas, escopeta, anclaje, metales, aleaciones, parada. ¿Qué mierda estaba fan de Ludens? Ali. Buen temita realmente. Hola, neno. Facémonos colegas. Se che dou esto ou aínda no. Porque interesaríame bastante facernos colegas, eh. Me trouxenche 60 kilos de combustible, cabrón. Que tes aquí gasoil pa unha temporada. Ole, marrón coyote. Ludens. Vale, con esto esta zona está limpia. Ya que estamos, tengo un... Espero que te facilite. Jeff, non me deche unha mierda, cabrón. Oito. Perfecto. Siempre un placer, Ah, que sí. Es una lástima que solo nos veamos cuando te cruzas el país para traerme. Tú tranquilo, ¿eh? ¿Pero que estás intentando ligar comigo ou que pasa? Muy bien. Nuevo en Vale, non hai máis encargos entonces. Quítame... Accede al terminal. Quítame os carteles esos, ó. Como se...? No. Gestionar carga, trazar ruta. Como mierda se facía pa dos iconos? Quítame os iconos de... Carga etiquetada. Buzones, torres... No, tío, onde están os iconos de cosas, oh? Objetos recuperables, carga... Sí, pero non quería isto. Ten que haber un de carteles, ¿no? Cápsulas de catapulta. Refugios. Catapultas, puentes, transportes, camións, señales. Que dan polo cu as señales o que non está escrito, tío. Vale, teño que ir aquí. Que é o encargo de recoller datos. E teño que ir alí, que é o outro encargo de recoller datos tamén. E aquí como sei se me queda algo realmente. 2 de 11, 2 de 11, 0 de 8. Xa en plan, porque aquí hai moita máis. Hai máis zonas realmente. Hai un anaco de mapa que non está visto. Que entendo que é todo montaña, pero como que non queda moi ben explicado. Vale, primeiro para arriba, logo, porque estou cerca. Para informarte. Buen día. Que non sei se pasa algo si cubres todo en nivel ultra difícil de super puta madre, pero bueno. Eso xa é demasiado, en plan. De facelo fareino eu fora de directo. Levo un fusil de asalto, levo pouca máis cousa realmente. Igual eso é un pequeno problema. Parada, metales, centro... Bah, esto pódenlle dar polo cu. Teño que ir... A donde estou indo? Donde? Estou indo pa aí pa baixo e estou indo pa aí pa arriba. Así que pa aí pa arriba. Non levo máquina de bolas, tío, que é o mellor que hai. Porque podo pegarlle tiros a esta xente, pero está un pouco feo realmente. Vale, un cañón máser destos de mierda que non vale nin pa cagar. Sam. Sam, si los técnicos han hecho su trabajo, ya podrás acceder a la fábrica. El ahí lleva buscar registros. Joder, é que tengo que gastar 9 balas, tío, pa meterlle un tiro a un destos. E das outras vou ter que gastar tamén a Cristo. Ah, que me deu igualmente. Estaba tumbado e deume igualmente, que bien. Ese deume tamén. Va, podía pasar. Cosas que pasan, supoño. Estamos? Ou aínda queda xente? Despois colles unha arma de bolas e dun solo tiro túmbalos. E dis, que maravilla. E quérenme vender o cañón este como que é a segunda venida de Cristo. Nope. Ti, tiri. ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? Deberías poder usarlo para Levo cerámica. Panel. Porta. Pero non entrei aquí xa unha vez. Ou teño recuerdo. É dicir, a min sóname de haber entrado e visto esa señora e todo o rollo. Igual non mo guardou. Va, vamos a pegarnos, neno. ¡Ay, qué onda! Ah, no, bloquear con hilo era no RT. Vale, vale. Vente. Por favor, eh. Ay, atar. Moi complicado. Nin me acordaba xa. No, en sigilo, no sé cuánto. Ni sigilo ni pollas. Que vayan vindo. Se veñen dun en un aínda non hai moito problema. Se veñen máis... Mira, non estamos aquí pa esto, eh. Fora. Dous fora. Só teñen botas e mierdas, tío. Non teñen nada útil realmente. No, como calquera outra mula. O mal que se dispara con esto, aparte. Metales de alta densidad. O sea, ti es dos tochos, no? Ti aguantas máis. Bueno, ni moito máis. Cerámica, escaleiras. Ben, podíades ter algo útil, no? Digo eu. Eu aquí entrei e veuse aquela mierda que había, que non sei cuánto, que non sei qué. Porque vías esto. Porque enténdese que aquí esta sala é onde se ven as... Oh, estou me volvendo loco. Esta sala é onde se ven as visións. No, bueno, Lu está pedindo pan, eh. E aquí que hai? Isto aquí teño que levar a Die Hardman. Vai todo pa espalda e todo pa fora, vale. A ver. Que coño é ese? Que leva cosas de Fragile Express. Este está cerrado. Excelente, Sam. Lock. Eso es justo lo que esperábamos encontrar. Pois moi ben. Tráelo cuanto antes para poder trabajar en ello. Vou pa lá. Por si quieres indagar más, debes saber que no hemos podido descifrar los sistemas de seguridad que protegen el resto del complejo. Así que céntrate en entregar la carga. Non se ve unha mierda. O de poñer a linterna, como coño iba? Non vai, creo. Solo se activa cando eles queren. Creo recordar. Botas omnireflectoras. Para, pódome cambiar esas botas, tío. Icono... Que hai carga. Pois moi ben. Hai carga? Indica que ten ese home carga pa min ou que? Botas omnirreflectoras. Poñer. Vale. Mellor? Algo mellor son. Inda que non sea moito, son algo. Pero aquí tampouco podes ir moi rápido porque pegas contra un muro con nada. Vale, fora non te espera nadie, no? No. Pois vamos pa arriba e pa fora logo. Oito carga significa que se home ten algo pa min ou que? Extrañaríame, en plan, que de repente che dixeran: ah, mira, teño esto ahora. No, bueno, como completei esta misión, completei a medias. Vou ir a ver que me di mi home Ghillie. No dejes de luchar, no dejes de luchar. Que de feito podría baixar hasta onde están os mulas e xa recoller o resto, tío, pero bueno. Non era mala. Placas, esqueleto, anclajes. Ah, esto é o meu, entendo. Pois moi ben, moitas gracias. As granadas. Bueno, vale. Os encargos que teñas pa min, se non son de Sam, xa non me importan. E a onde tiña que ir eu agora? Ali, canto hai pa ali? 300 metros, tío. Vas pa lá. Pegámonos un pouco con esa xente e listo. Aparte son dos primeiros, tío, debería ser fácil. Igual hasta podo ir correndo e recoller e volver. Non sei canto pesa. Anulei o escáner. Realmente spameando xa anulas, non che fai falta nada máis. Ahora que non me vexa nadie. É dicir, ir por aquí pola dereita. La verdad que esta zona é moi pouco agradecida. En plan, si empezas desde o principio. Moi pouco agradecida porque aquí nadie che di nada, nadie che dá unha mierda. Ese xa está enfadado. E se enfada ese, xa se enfada o resto. Ven aquí. Atao. Atao. Sam, que? Olvidámonos de que tiña o fío na man ou que pasa? Coño, que ti tes armas, cabrón. Moi ben. Outro. Tontito. Espabila. Non vou levala a ningún lado. Estamos. Que sí, que a música é moi tum tum tum, pero non me saca de nada. Documentos confidenciales, vale. Mira, eu teño que levar os documentos pa alá. E o resto pa alá, quero recordar, non? O que? 9:56. 3:52. A ver. 3:52 é bastante máis cerca que 9:56. Neno, si queres acabamos. Porque quede a zona limpia, eh? Ti como queiras. Que dicir, viches os teus cinco colegas alí tiraos e decidiches que era buena idea vir a meterte comigo. Non é culpa miña. Sam, estás sin energía completamente. Eu estou sin agua, de feito. Estou sin liquidillo. Ah, todo azul. Podo? No, estoy que me caigo. Xa, home, pero non te tires na agua, coño. Bebe. Qué bien. Qué bien, qué bien. Vamos. Eso es. Podo subir por aí? Plan, dache pa... Aí deberías poder subir. Ofendido me hallo ao respecto. Vale, entregar esto. Analizando ID de Verificando ID. Autorizado. Armas detectadas. Las armas Full colegas. durante la visita. Carga Vale, documentos. Caramba. Bueno, está claro que las apa... Mod es exactamente. Non sei moi ben este encargo pa que... Cargo pa Sam secundario. Increíble. En este mundo quedan pocos tesoros auténticos. En plan, non che dan nada, ¿no? Muy bien. Nin info ni nada, ou que? Cargo disponible. Aquí hai encargos pa Sam, no. Pois tiramos. Buen viaje, Sam. Fin de restricción de armas. Bebe un poquito. E tiramos. Bueno. Tropezache lixeiramente. Meterse por alí ou meterse pola dereita. Algún día máis meterse pola dereita. Sam. É que para, é que non sabes estar con máis personas, tío. Aí este? A dónde dá? Ah. Fixeron unha tirolina aquí con vistas a enlazala, pero non enlazaron con nada. Pois moi ben. Tengo que ver ahora que teño as zonas todas completas, realmente canto trozo hai de pa construir, porque ten que haber de sobra. Ten que haber como pa facer generadores cada dous pasos. Estou indo pa onde toca, sí. 800 metros. Buah, esto non o libro ahora mismo, eh. E sin agua na cantimplora menos. Sam, colles agua. Bebe. Ou cal é o motivo. Pero a verdade é que me ofende que haya cousas que estean como feitas, pero feitas a medias. Pero que me digan as mulas, que non hai nada aquí. Teño que ir pa alá. Estou indo polo camiño malo, como sempre. En vez de ir por abaixo, pola estepa, no. Eu por arriba, polo monte. Como unha cabra. Giramos aquí. Joder. Non teño unha mierda de batería, tío, nada, ten unha mierda de batería neste xogo, é unha cousa. Aí hai generador. Fan de luces, vai a recoller eso que eu che dixa. Claro, estas cancións fáltanme porque non fixen estas misións que son a priori de historia, pero que... Xa para enseñarche que hai misiones con contenedores que se sumergen e eu non a fixen. Guau. Entendo que ahora terei algunha desbloqueada máis que é do mismo estilo, con contenedores que non se sumergen. That's the easy way out. That's the easy way out. ¿A dónde te tira esto? Non iba moi rápido, non me tirou moi adiante. Non que se ves con velocidade entras directamente pa dentro, non? Deixádeme entrar, por favor. Que vou con prisa, hombre, que teño que entregar uns escritorios. 30 kilos, tío. Hola de nuevo, Sam Bridges. Es un placer. Los quiero. Que sí, que non me torres. Que viñeron perfectos. Un 1%, mira ti. Aguas, home. Podes mover a carga máis rápido. Ah, moi ben. E aguanta a respiración máis tempo. Moi ben tamén. Vale. Te noto algo diferente. Aunque no sabría decirte por qué. Te juro que no me lo invento. What? Muy bien. Nuevo E eso? A que viña eso? Aquí non hai encargos pa Sam xa. Hai algún encargo pa Sam? Que eu teña ese importante. Te agradecemos. En plan, podo ver se hai algún encargo que sea pa Sam. Sam, Sam. Non Sam de, bueno, que o faga quen queira. Que igual teño que esperar máis pa que me deixen entrar no seguinte zona ou algo do pau. Ou era solo por descansar, ou... Ti rueda, colocouse unha bolsa. Aí non hai nada. Ahora podo personalizar a luz, entonces podo cambiar de color. Full raro, tío, que fagas eso así, hombre. Está enfadado, neno, ou que? Lu. Neno. A ver, jun pescare. Ai, no, é Guillermo del Toro, neno. A verdade é que me daría medo, eh. Quer dicir, eu levántome un día, miro a cara do meu fillo que non existe. E vexo que é Guillermo del Toro e uf, pánico. Personalizar cápsula. Que lle podo poñer? Oh, Dios. Oh, hostia, claro, teño colores aquí o que faga falta. Ah, pero solo aí. A verdad é que recollín unha chea de colores de mierda que non te crees, eh. Rosa. Queda feísimo. Qué maravilla. Vale, bébete aí uns beberes. Y terminales. Vale, entonces ahora en cargos. Sí, teño que levar eso, pero no. Podo? Non podo ver o mapa. Ahora que o penso. Son fotografías antiguas de Mountain Knot, de no sé cuánto. Non me enseñas si me falta algo, ¿no? Aí hai un símbolo. Ah, no. No, símbolo de tal, vale. Entrevistas. Ah, entregan por not. Pero ese encargo será encargo de Sam ou será encargo dos outros? Que non podo. En plan. Ponte. Estamos. Saltache, pero non sei que coño saltaches. Ben saltado. Vale, se eu salto podo ver que teño no mapa. Refugio. Refugio, refugio, centro. Encargos disponibles, un. Encargos disponibles, 5. Pero non me pos que sean pa nada ou que? A ver, vou ir aquí que é onde se estaba facendo. Oli. ¿Cuánto tiempo, Sam? Ah, que sí. Me alegra verte. A mí tamén. ¿Recuerdas cómo hacerlo? Lee 100 correos, joder. Cerrar los ojos e imaginar tu destino. Bueno, a cinemática está moi ben, pero non me saca de nada. E a de volta está moi ben tamén, pero tampouco me saca de nada, vale. Los lunes nos salvarán. Parade. Parade de torrar a cabeza. Ah, no, esto xa o vi. Eu teño a sensación de que ese sitio é ese sitio. Claro, vou de vacío, vou full de vacío, de feito. E aquí non hai ningún encargo pa Sam No. Joder, pois non hai encargos aquí pa Sam. Dame a min que aquí, de momento, acabamos. Dame a min. Que en Port Knot hai salto e eso. E cando hai encargo, como cho marca? Porque sale eso e que teño eso e pouco máis. Vale. Pois pa siguiente zona, entón. É terrible esto. Sí, no? Pa lá que no, até que non hai moito máis que... En plan aquí, que estou en región central, Mountain Knot. Aí sí que sale o simbolito de... Ei, tes algo importante que facer aquí. Entonces no. Coño, fixen un refugio aquí. Ah, bueno, será o que che mandan facer de normal. La que not. Ai, ai, ai. E de la que not, carreteras. Necesito ver as carreteras todas que haya feitas primeiro. E unha vez teñan as carreteras feitas, imos facendo cosas. Vale, máis correos. Cantos correos hai? Porque hai un cristo deles. Encargos no. Correo. Esto que? Tú que leves algo, un tipo llamado justo para que teña el, que o teña el e eu no. Es algo único, impresión quiral, non me sirve. Bueno, va a ser unha mierda calquera. Básicamente. Vale. Estamos listos. Vamos fora. E ahora a cumplir misións que realmente importan, ¿no? Que realmente che dan algo, supoño. La que not. E en la que not teño que facerme cousas, claro. Feito, teño un encargo. Ai, a pizza po tipo este. Hostia, pois teño que facer eso. Que cando che enseño de levar as cargas e todo eso. Vale, entonces, de primeiras necesito. Teño bolsas de sobra. Esqueleto, acelerador. Teño un. Xa está, entonces, ou que? Trirrueda de largo alcance. Recuerda llevar siempre las pizzas como es debido. Si cometes alguna estupidez como ponerlas de lado, las estropearás. Tomo nota. Se levo a espalda vai recta. Ah, pois suelta mano chan. En a taquilla, granadas. Pois levo tres. Solo levo dos soportes. Ah, no, soporte de herramientas. Tío, estou no poñendo mal, coño. ¿Dónde coño estaba o meu exoesqueleto? Ah, que está equipado. E é de nivel 3, sí. Os guantes e as botas, vale. Bolsa de útiles. Granadas, recolocar todo y listo. Vale, a pizza como mierda fago pa levala entonces? Parámetros de entrega actualizados. Límite fijado. Ah, vale. Sam, sube. ¡Sube! Que xa, que xa. Xa. Que non me deixan. Ah, ni me deixan aquí tampouco. Mira, pois queden polo cu. É horrible isto. Que fixeran ese menú igual un co outro, tío. Vale, entonces eso xa o podo levar. Vale, perfecto. No! Sí, parvo cona. Mierda de sistema, tío. Hala. Moto. Y pa diante, vale. No dejes de luchar. Non sei nin onde está o tipo ese, agora que eu penso. Vale. 700 metros, bueno. Restricción de armas. Tengo que ver ahora esta peña como andaba de cosas, ¿no? En plan, quen quería que. O Peter este tiñas que subilo tamén a 5 estrellas, ni me acordo, tío. Espero que sea estanco o paquete, porque si no, a pizza vai chegar bastante jodida. Mira aquí das a no ocultar. O xogo súdalle. No ocultar, sí, claro. Claro, non che oculto, no. Teño alá outro, pero eso entendo que me está marcando Mountain, ¿no? Carga perdida de compañía William. Ah, o cubo de compañía de William. Hostia, eso teño que levalo tamén. Que William? Ah, de la que not. ID Fragile Express correcto. Armas detectadas. Las armas se bloquearán durante la visita. Carga verificada. Gracias. Toma, Pedro. Entrega completa. Ah, xa está. Evaluación de desempeño. Bueno, non o ves, non chegas a ver á persona, entonces é que no. Bueno, sí que ten nivel de conexión, así que igual sí. Non sei. Gracias por tu apoyo constante. Tes encargos, ti? Non tes encargos. E na taquilla non hai nada. Igual hai que meterlle máis paquetes ou algo para poderlo poñer nivel tope. A verdad que non teño nin idea. Vale. Ahora estamos. Moto de volta. Quita restricción de armas. Vai ser unha referencia a alguén que currou no xogo ou algo do pau. Porque faiseme raro, a verdad. Estou pensando que molaría que houbera coches máis rápidos, pero realmente non serían manejables. Porque xa estos se manejan como a mierda, pero bueno, facelos máis manejables tamén molaría, en plan fueran máis fáciles de mover e todo eso. Tiveran mellor direccionalidade, porque esto parece que giran nun plano solo, é rarísimo, tío. Hola, Sam Porter Bridges. Tráioche un paquete, neno. Claro, estou no medio. E Muy bien, empecemos. Vaime dar algo polo cubo de compañía ou que? Sam, me alegra. Haces que me siento. Bueno. Gracias, Sam. Xa te estás vindo moi arriba. Ah, por cierto, puedes coger. A ver, que me das? Ei. Aí a chao de Valve. Buenos días. 2 horas levo, Jesús. Unha válvula, increíble. Bon día. Como te trata a vida? Todo ben? Está todo no sitio? Joder, o que hai aquí pa entregar, chaval. Ti non estás a tope aínda ti, non estás a tope ni moito menos. Ti tampouco. Uf, non teño a nadie a tope aquí. Uf. Coller un camión e levar toda esta mierda. Ah, mira, ti sí. Ti estás a tope xa. Boh, quen poidera, coño. Eu vin as tanxugueiras o outro día, pero bueno, tampouco me matou. Tampouco foi algo que digas, Dios, que locura. Ah, espera. Ti. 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 Ti no. Ti. Vale. Todo eso. Vou mover unha carga bastante pesada, me parece, sí. 600 kilos vou levar. Collerán todos no coche. Camión de larga distancia nivel 3. E o camión de Death Stranding? Ten algo ou que? Funciona con batería, pode levar unha gran cantidad de carga, está protegida. Vaite ti saber. Pasáchelo ben entón, meticheste cocaína ou non? E o camión non duda, o camión... Quer meter todo no camión? Po camión. Non se duda ni un solo segundo. Encargo asignado. Parámetros Merda, teño tempo. actualizados. Límite fijado. Cal é que é urgente? Urgente, frágil, a cargo anciano, vale. Vamos po anciano, lo. Un marcapasos, claro. Dime cal é o anciano de todos estos. Cal é o anciano, coño? Enséñame o anciano, aí. Recomendación, cómprate a Switch e xógate ao Donkey Kong, que igual está chu, igual che gusta. No, se fai moito que non xogas, si tes algo de reto que digas, ah, apetéceme, o Sifu. Ai, un momento, me están chamando á porta. Máis cables. Cables e máis cables. O dito, eu Sifu é un xogo que lle recomendo a todo o mundo porque dá a sensación de que non se o pasou nadie e é un xogazo da virgen. Menos intenso poderías xogar o Noita, sei que está moi ben, pero bueno, tamén ten a súa complicación. Eu paseime a demo do Dead as Disco fai pouco e está chula a Cristo, pero é unha demo solo, rollo, igual, o sea, é como pa perder o tempo 10-15 minutos. Vale, quedarei máis cerca si me meto por aquel lado. Que tendo que subir a costa esa, que a costa esa é cabrona dun lado e é cabrona do outro. Pero vou con apuro, entonces podría parar e recoller as cosas do vello. Agua dulce. Agua. Por que tes que poñer que sea dulce? Tío, isto é todo o rápido que podes ir. Lamentable. É que non hai moito máis, rollo non estou agora tampouco moi xogón. Estoume pasando esto porque quero pasarmo dous para ver como acaba a historia e todo o rollo. Bueno, como sigue, que non sei se acaba. Teño cousas a medias, o Yakuza. O Yakuza 0 está a medias. E algunha cousa máis teño por aí. Tío, por aí seguro que non podo subir. 2 minutos. Coño, pero canto tempo me pedías logo, cabrón? Como para que me estés marcando ahora 2 minutos. Vale, un lado pin de escáner, que é igual, porque me van ver aquí agora. Vamos a ver si podo remontar eso e subir por aí, ¿no? Que debería poder, tío, non é tan empinado tampouco. A todos os coches deste xogo lle falta velocidade e manejo, tío, é unha cousa terrible, eh. Falta velocidade e manejo por todas partes. ¡Loco! Sube. Por que non subes? Tira, tira. Tira que vas perfecto, tira. Aí estamos. E home, e si queres botarte un Tekken, eu agora estou a tope co Tekken, así que si dis, joder, apetece botar un Tekken ahora de repente entráronme ganas locas de un Tekken, pois avisas e tekeneamos. Non sei por que mierda estou intentando subir por aquí, si sei que non podo. Que non podo claramente, aparte, rollo. O camión pode intentalo, pero que non pode conseguilo. Estoume desviando da ruta cando non toca. Por algo que non me saca de nada. Joder. Loco, queres girar? Por favor, cho pido. No gira. Odio, odio, odio con toda a miña alma usar os camións estos, tío. Ni un gira, ni un solo gira, eh. Centro de distribución ao sur creo que é o que xa teño feito. É que por aí, a ver, é moi empinado, pero por aí debería poder subir, tío. Estou a tope, no. En verdad sí. Non sei cantas horas xoguei, 15. Creo que levo 15 ou 15 e algo. Estou xa en máis de mitad de tabla de rangos. Pero eu entrei e púxeme a xogar Ranked porque me apetecía. E a verdade é que o xogo está resultón, tío. En plan, a xente di que o reventaron e todo eso por un tema de que fixeron cambios e tal, pero claro, eu como entrei cos cambios feitos, a min os cambios non me din nada. Sube aí, anda, que dá subido perfectamente, veña. Que non é tanta costa. Estamos. Gira, gira. Os putos camións estos non giran nin pa dios, eh. Non giran nin que os mates, tío. Vello choto, por que mierda vives aquí na cima, tío? Non podías vivir abaixo? 5:15, non sei se me dará tempo. Autorizado. Armas detectadas. Las armas se bloquearán durante la visita. Carga verificada. Gracias. Ai, ai, ai. Pastillas y mierdas. Pastillas para dormir, 20 caixas, sabes? En plan. A ver se morro, home. Non me torres. Está todo ben? 0%. Eso é S de puta madre, ¿no? E isto é A porque cheguei tarde. Pero non subiche de nada, o que pasa? Non nos fixemos nin máis amigos. Que lamentable. Ingeniero, pois teño que ir alí. Medicina de estimulación celular. Eu vou ir metendo todo. Non hai nada que pese moito, non? Pois 72 kilos. Esto tamén. Esto tamén. Esto tamén. Este no. Este tamén pode valer. Este tamén pode valer. Levo todo. Este é o único que non, no? Que xa está a tope, vale. Sí, home, sí. Méteme que esto colle todo no coche, ou que? Flípame como colle todo no coche. En plan, da igual o que lle metas, o coche di pa diante. Vale, non teño ningún encargo de tempo, entonces vamos ir primeiro ao que haya máis cerca, basicamente. Levo como 11 encargos disponibles distintos, é unha cosa maravillosa. Vale, ti é lo que está máis cerca. 1500. Ti 1600, 700, 2000, 2000, 1700, 700. Artesano, entonces probablemente, ¿no? Pero teño que baixar, tío. Podo ir pa aquel lado. O director de cine que está a 700 e é pa aquel lado e é máis pa baixo. Teño que ver o resto da carretera. Que bueno, é bastante menos útil do que un pensaría, verdad? Hostia, o problema é que o tipo, pa meterse onde o tipo ese é un cristo, eh. Bueno, que me empecen a dar melloras, que é o que me interesa. Hai que mirar se hai algún deses que teña a misión de... Non sei con quen fala. Cando di esa frase, Sam, non sei con quen coño fala. Por aquí baixas... Bueno, baixas un pouco a medias. Se hai alguén que teña misións de verdad, misións de Sam. Inda que sean secundarias ou o que sea, que conten como misións de Sam. Vale, veña, con levar todo sin que esté reventado, a mí xa me vale. E aquí non debería haber EVs. Non é nada a zona de EVs, a zona de EVs está máis pa lá onde está o outro tonto. O problema deste señor é meterse hasta a súa casa. É o problema que ten esta zona. Bastante ben. Bah, non me costou moito. Pa dentro. Vou bastante rosita, a verdad. Pero bueno. É porque non me deixan modificar as armas, que si no... En plan, que todas viñan coa impresión de X color. Revistas antiguas pa ti, neno. Claro, aquí hai tantas cosas que entregar que realmente non me paga a pena recoller cousas do chan. Sí que eres un Porque aparte cóntame po triple S e é mellor. É bastante mellor. Iso ven sin daños, eh? Somos colegas xa ou que? Non me das nada. Pero cantos colores hai en este xogo de cosas? Dame algo, ¿no? Gris lobo. Non quedei lonxe, bueno. Podía ser peor. Que me das? Que me das? Que me das? Metales de alta densidad. Pois habrá que metelo no camión. Todo pa o camión. Muchas gracias, Sam. De nada. Creo que tendré que llamarte de Eu creo que sí. Muy bien. Nuevo Vale, pa ti. Pa ti. Pa ti. Y pa ti. Hostia, 1160 kilos. Para. Sí, cancela eso. Estás loco ou que? Quen é o valiente que che leva 1000 kilos, ó? Po camión. Vale. Quen é o que teño máis cerca ahora? Que teño que levarlle cousas. Encargo asignado. Sube. Que eu debería ir parando, pero bueno, teño que ir facer de comer. E acaban de chegar os cables pa tema luz. 1004, 1005, 3000, 2400, 1005, 1100, 1002, 2100. E ir a recoller paquetes pa este señor. 1002 entonces. De que o de ir a recoller paquetes non era mala tampouco, eh. En plan ir correndo alí nun momento. E xa casi nos facemos full colegas. Vamos pa lalo, veña, confiamos. Mentres estea no coche entendo que non pasará nada, non? Que non me dirán nada. Baixa, baixa. Eso está a 200 metros, tío. Esperar en cerámica 320. 1007. Figuras de monstruos 190 eso. Eso é o que me facía falta. Aí está. Vale, 4, 1, 2, 3 e 4. Creo que están nun baixo ou que? Están nun fochanco. Que putada. E o fochanco ten 10 metros de alto. Ten 10 metros, ten. Escalear. Hai problemas aquí, eh. Hostia, cabrón. Hijo puta. Gas tóxico. E como se espera que eu arregle esto? En plan, que teño que facer pa que non me mate? Porque salir desta zona non pinta moi fácil, a verdad. Entendo que teño que subir por aquí con esto, ¿no? Agarrar la... Mierda. Agarrar esta corda, perro. Bueno, coño. Noqueado. E perdín. Joder. Pois vaya puta mierda de sistema, ¿no? Que che den polo cu. Teño as misións aínda. No. Pois que che den polo cu, campeón. Porque vaya sistema de mierda te gestionaches. En plan, non hai nin nada pa poñerte, ni nada pa evitar eso, entendo. Mis probabilidades son mínimas. Definitivamente. É que é terrible. Paréceme terrible. Así que vamos a continuar. E cando veña de volta, rollo, voulle levar cousas a aquel señor ahora, ¿no? 1004. Sí, vou levar cousas a aquel señor. Ou a aquel señor, que non sei cal é o que está máis cerca. 1100, pa aquel. Ah, me levar cousas a aquel señor. E con aquel señor case podría parar, porque, o dito, teño cousas que facer. E non se estou facendo. E eso está mal. Subir aí un anaco. Estou me quedando sin batería bueno, relativamente. En plan, ten que haber algún generador por aí. Joder, o mal que giran estas mierdas, tío. Eu sei que é porque van cargadas, pero... Su puta madre, eh. Giras. Es como que girar moi despaciño pa que che conto o giro, porque si non o que giras pa un lado é o que recuperas pa outro. E non gira nada. Loco, que lle estou dando pa arriba. Pon a prueba a túa paciencia esto, eh. É unha cousa increíble. Vale, teño que ir pa alá, que é o que conta. Casi sin batería. Pero de aquí a alá darame. Uf, e non me mato aquí, nesta baixada ou que? Está ben. Isto é todo llanura, tío. Aquí non debería haber problema. Todo llanura. Pois veña. Se acaba la batería. Xa. É o que teñen as baterías, home, que se acaban. Pero xa non estou moi lonxe dese home, ou que? Metales, cerámica. Avanzar mucho más. Loco, haberá que confiarlle. Uf. Pois aquí quedei. Bueno. Corremos hasta alí, pillamos un generador e volvemos. A ver, sí. Pero é unha forma de tortura específica. Entón, claro, como é unha forma de tortura específica, pódela disfrutar. Eu quería ver que me ofrecía o xogo, que máis ofrece, rollo, por eso mo quería pasar, bueno, quería pasarme outra vez polo 2 e polo tema de ver que ofrecía a versión nova que había e todo eso. E realmente añade cousas, pero añade cousas que podrían estar perfectamente no xogo base se salira 3 meses máis tarde. Fabricar CQPs. Debería levar dous encima todo o rato, pero bueno, porque esta zona sí que xa é máis amplia. E eu non vou cargado, que levo todo no camión, vale. Imos de volta. Onde está o meu camión? Alí adiante. Fin de restricción de armas. Parece nesta zona que é todo llanura, tío, é todo llano. Maravilla. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Levo moitísimos paquetes, <laughs> pero moitísimos. No. CQP. Generador. Pa arriba e tiramos. O dito, entrego eso, igual volvo a la que not e paro. Me voy a ir a algún sitio. Porque está moi divertido, pero tengo que parar. Non ten batería, pero a luz está nas encendidas. Entón, como é que non ten batería? Explíquenmo. Estamos. Cárguese. Vente á óptica que te miro. Vente á óptica que che miro a vista. Dá un momento. Vente, vente, vente. Eu marcho ahora tamén, eh. Pasalo ben e gracias por pasarse, como sempre. A 12:50. Puf, puf. Vale. Cargado. Pois pásate, Centro Comercial Travesía. Pásate pola tarde e míroche a vista. Vemos a ver que tal ve o neno. Bueno, non sería lo primeiro, non sería lo primeiro. Nin é nada tan grave tampouco, entonces. Sabes, en plan, mentre non estés moito tempo estudiando ou tal, non, ou te canses moito, non debería haber moito problema. Que bueno, sabendo como eres, igual sí que pode ser un problema, pero bueno. Nada, fais uns ejercicios e listo. Carga pa ti, viño. Viño, meu neno. A carga está perfecta. Eso é que está ben ou non? 1%. Nada, de sobra. O reforzado. Que sí, que sí. E este? Tamén ben. Perfecto, 70 solo, bueno. Efectivamente, pa que estés sano. Deberes pa que esteas sano. Vale. Entiendo que eso que me cundirá ahora ir a la que not, ¿no? Anciano. Artesano. Este xa está ben. Charles Kahn. William. Eu non sei se me collerá todo, pero bueno. Todo sea velo. Ti xa estás. Ti xa estás. Urgente. Uf, non vou ir pa lá urgente xa. 900 kilos urgentes. E se me como los collos. Vémonos, tío. Vale, que me vou poñer por encima entonces? Moi ben os exoesqueletos esos. Todo po coche. Aínda colle todo, eh. Que maravilla. Vale, dito, ahora irei a la Knot. Entendo que é o máis cercano, no? E xa paro. Carga, carga, carga e máis carga, vale. 700 metros la Knot, 900, lo aí que hai. Ah, recuperar cerámicas. Vale, vamos para la LOP. Vémonos. Ahora entro en carretera, tío, e listo. En plan, xa me pilla aquí e da carretera xa collo la Knot e xa tiro. Joder, que as carreteras cunden a Cristo, tío. Fan que sexa moito máis cómodo isto. Entendo que a cerámica terá alguén aí, ¿no? Bah, non me preocupa. Mira, máis lento non pode ir o coche, o que pasa? Máis lento non había. Pensando que teño que facer agora. Me teño que facer de comer. Bienvenido a Lake Knot City. Ve al centro de Vale. E pa dentro. Vale, agora de aquí terei que coller máis mierda pa alá, no? Entendo. Hola, Sam Porter Bridges. Hola. Que ver, realmente isto non leva tanto tempo. Levará máis o das carreteras, pero do resto, leva paquetes aí, eh. Todo pa ti, neno. E non recollín cerámicas que non me deu pa ir a recoller xa recollerei. Vaya, gracias. Moito máis, está todo perfecto, aparte. Un 1%, mira ti. Un 1% non é nada. Transporte, coño. E eso? Non vin ningunha desas, tío. Esto está perfecto. Joder, pero non conta casi nada, eh. Mira, 104 e non está subindo apenas. Pero igual é porque tengo que subirme algo máis ou algo, porque Un placer. Transportador, en plan, leva é unha moto que leva máis cosas atrás. Paquete pa ingeniero. Como está o ingeniero? Paquete pa ingeniero, lo. Medicación contra alergia quiral po tonto este, pero é urgente. 5 minutos 7 segundos. Joder. A ver, realmente se veño por aquí por abaixo non debería ser moi difícil, pero bueno. E entrega de cerámicas pa ti que non me interesa. E a moto esta como vai, dis? Versión mellorada, diseñada para transportar unha gran cantidad de carga. 8 unidades de carga grandes, joder. Vale. Todo po camioneto, lo. Puto vello sempre dá polo cu, ahora que eu penso, eh. Vale. Para aí esta vaina. Jarda e sal. E de aquí pa diante, veña. Próximo día, máis. Pero ahora mismo no. Vémonos entonces. Vou facer de comer. Besiños, besiños, seguir sanos. Besiños.